xa o vían antes, bueno, ele é un pastor de toda a vida, chegou a ter 600 ovellas, ahora ten 12, é curioso porque ten 12 fillos tamén, un está con el axudando, bueno, agora nos confirmará el se lle axuda ou non. El chamase Daniel, está con el Diego, acaba de cumplir, nos dicías antes, Diego, 95 anos e aí o teñen, hoxe que fai bastante frío por ali, Diego, pois traballando. Todos os días sae el personalmente co seu gando, non? Efectivamente, Rocío, a verdade é que sí, que vai bastante frío hoxe por aquí, pero Daniel, que cumpriu fai moi pouco tempo 95 anos, concretamente o pasado día 3, el é cumpridor, e faga o tempo que faga, está todos os días co seu rebaño. Que tal, Daniel? Como estás? Moi bons días. Buenos días. Daniel, contanos, ti saes todos os días co teu rebaño de ovellas e tamén de cabras, non? Sí, señor. Como un pouco a túa rutina, por exemplo? Como é o día a día? A que hora te ergues pola mañá, por exemplo? Pois ás 9, máis ou menos. E a que hora saes con elas? Mas xiña que podo. O máis pronto que podes, non? Eso. Así como quenta un pouco o sol, xa vas con elas. Sí, señor. Claro, cal é o segredo para ter 95 anos e estar tan ben físicamente? Contame un pouco, porque algún terás que ter, non digo eu. Eso hai que alimentarse e andar a primeira cousa. Dixéronme a min que ti, por exemplo, gustache moito o alimento natural, pero que non tomas nada de leite, non? Pero que demonio che dixo? Levamos aquí falando xa un bo rato, Daniel, ao final un vai collendo cousas, vai apuntando no cuaderno. Digo, se non todo se sabe. Pero, por exemplo, o viño, que papel xoga no seu día a día? Porque, segundo me comentou, sí que o toma co café, non? O viño toma unha cántara de cada día. Poido con ele. Toma de mañá, por exemplo. Pero, cando mergo no canto de tomar o país, tomo o aguardente, tomo un trago de viño. Claro, Daniel. Cambiei, antes tomaba aguardente, pero agora tomo o viño. Segundo nos comentaba, antes tiña máis cabras e máis ovellas das que ten agora, non? Sí, señor. Cantas chegou a ter? 650 ovellas a cabras. E ademais, dicíanos que a súa muller, que faleceu xa vai para uns anos, tamén lle gustaba sair con elas, non? Tamén. Pero que viviu unha experiencia co lobo que dixo, mira, eu non quero saber máis. Non sei se lle colleu medo tamén, como as ovellas. Pero que foi o que lle pasou? Non lle pasou máis nada que as ovellas mateulles o lobo, 5 ou 6. E dixo, preñadas, e dixo, non volvo máis. E non volveu. Entendo que, claro, que a botará de menos tamén, non? Agora, cando sai con elas. Non vai botala que Paco non volve. Hai que amañarse sin ela. Tan certo como real. Daniel, moitas grazas. Compañeros, estamos tamén con Maximino, que é un dos seus fillos, que claro, que os días que a cousa se complica un pouco, pois axuda a Daniel a sair co rebaño, non? Claro, hai que axudarlle, porque senón hai que aguantalas ou vendelas. Entonces hai que axudarlle algo. Pero polo xeral, el apáñase ben, non? Segundo nos comentaba. De momento, ben. De momento funciona ele por sí. E ti, como te ves un pouco como relevo para coller finalmente o rebaño unha vez, pois, de cara ao futuro? Encontro-me ben, para coller o rebaño. Pensas que sería doado chegar tamén aos 95 anos con elas? Iso xa o vexo difícil, pero bueno, todo pode ser. Cal pensas que pode ser o segredo do teu pai, Maximino, para estar tan ben coa súa idade? O aire, é o aire, que non hai contaminación. Pois tamén, totalmente, pode ser moi certo. Moitísimas grazas, Maximino. Pois, compañeiros, con esa última reflexión do aire, que a verdade é que aquí hoxe vai bastante frío, as cousas como son, despedímonos, pois lembrando co caso de Daniel, que a idade é únicamente un número. A idade é un número, compañeiro. Bueno, que imaxe fermosa, que grandes reflexións, non só unha che deixaron aí, Daniel